A Garda Civil desarticulou un punto de venda de drogas en Noia. A colaboración cidadá foi clave para deter a 3 persoas como presuntos autores dun delito contra a saúde pública. A Garda Civil do posto principal de Boiro vende desarticular un punto de venda de sustancias estupefacientes, ademais de deter a 2 homes e unha muller como presuntos autores dun delito contra a saúde pública e outro de receptación, na fase de explotación da operación Patineta. A investigación, tutelada dende o seu inicio polo xulgado de instrucción número 1 de Noia, iniciouse cando os efectivos da unidade tiveron coñecemento da posible existencia dun punto de venda de drogas na localidade noiesa a comezos de ano. A el acudían supostamente toxicómanos durante todo o día para a compra da súa dose, o que xeraba alarma social na zona. No transcurso da operación Patineta, os gardas civis localizaron o inmoble no que presuntamente se cometían os delitos. Comprobaron tamén que os detidos desplazábanse en patinete ou bicicleta pola localidade para entrega das doses aos consumidores finais, tratando de dificultar así o labor policial. Tras confirmar a localización da vivenda e a identidade dos presuntos autores, a Garda Civil solicitou á autoridade xudicial un mandamento de entrada e rexistro, atopando no transcurso do mesmo diversos obxectos procedentes de varios delitos de roubo ocorridos na zona. Entre eles había semienterrada na parte posterior da vivenda unha caixa registradora de seguridade subtraída uns días antes nun establecemento hostaleiro da localidade valorada en 10.000 euros. A Garda Civil procedeu á detención destas 3 persoas como presuntas autoras dun delito contra a saúde pública e outro de receptación. Incautáronse dos efectos atopados, sendo restituídos aos seus lexítimos propietarios.